chamame Marta, son a profesora de clarinete do Conservatorio de Villalba. E nada, quería vos animar a todos a que coñezcades este gran mundo da música. Eu estou aquí acompañada polo meu gran amigo o clarinete. O clarinete é un instrumento de vento madeira e co cal podemos interpretar moitas pezas. A ver se sodes capaces de recoñecer algunha. ¡Anímate!